Felicidades, míster, polo empate, un empate moi traballado. Nada, coméntanos un pouquiño como foi o partido. Pois mira, a primeira parte penso que fomos inferiores ao Estradense. Na primeira parte xeneraron moito perigo por banda dereita, sobre todo deles. Tiñamolo traballado, pero ainda así, pois, tanto o lateral dereito como o Purrúa, que se metía por dentro, pois, é que non os poidemos parar e fixeron moitísimas ocasións. Na segunda parte asustamos un pouquiño máis e penso que incluso os primeiros 20 minutos tivemos situacións para marcar algún gol. Despois, nos últimos minutos sí que é verdad que embotellanos aí atrás, métenos un pouquiño aí presión, como é lógico e normal. Eu me imagino que Manu, o adestrador do Estradense, non estará contento co punto, pero bueno, para nós é un punto moi importante porque, bueno, acércanos un pouquiño máis ao noso obxectivo. Destacar a un dos vosos xogadores, o porteiro Christopher, fixo un auténtico partidazo, salvando o equipo en múltiples ocasións. Notase que hai nivel na portería. Sí, a ver, está claro que hoxe Christopher e Antonio tamén, os dous quizás foron os máis destacados hoxe. Podríamos dicir que hoxe salváronos o non perder ese puntiño. Este ano en competencia na portería temos tres porteiros moi bons. Está Christopher, que xa todo o mundo coñece, que ten unha experiencia moi boa na categoría. Fichamos a Carlos, que ven do Pontevedra B, que é un porteiro con unhas condicións e cun futuro moi bo. E depois temos a Bugui, que tamén ten experiencia. Hai moita competencia, e iso quere dicir que, bueno, que este un ou outro, pois sabemos que van a estar ao nivel. Xa comentando un pouquiño a seguinte xornada, visitan vos na vosa casa. Como ves o equipo despois deste empate? A ver, eu penso que seguimos ben, levamos 5 xornadas e 5 xornadas sen perder, eso sempre é importante. Levamos un gol en contra en 5 xornadas, eso é moi positivo para nós. Nós sabemos que o noso fuerte é intentar manter a portería cero despois de ter algunha ocasión. Tivemos menos que nos 4 partidos anteriores, pero bueno, ainda así tivemos algunha, pero sí que é verdad que o Estradense eu penso que foi superior e penso que podería haberse levado os 3 puntos. Moitas gracias. A ti.